A chuvia foi a gran protagonista da Semana Santa de Paradela deste ano, obrigando mesmo a cancelar a metade das representacións. O Xoves Santo, a pesar do mal tempo, sí que puido seguir adiante a escenificación da última cea no adro da igrexa. Ata alí chegáronse dúcias de fieis que, con paraugas en man, arrouparon a recreación das últimas horas de Xesús, unha figura, por certo, personificada de Daniel Castro, un mozo meisino que repite neste papel por segundo ano consecutivo. Foi na xornada de Venres Santo cando chegaron as malas novas a esta parroquia meisina. A organización tivo que tomar a dura decisión de cancelar as dúas escenificacións que representaban ese día. Pola mañá, a escenificación das derradeiras horas de Xesús, que se suspendía confiando en que a situación mellorase. Non foi así, houbo que tamén suspender a representación do Venres á noite no Monte da Croa, co desencravo e descendemento de Xesús. Unha decisión difícil e triste para a organización, tendo en conta a gran implicación da veciñanza e de todo o traballo que hai detrás. Aleluya, aleluya, aleluya. As boas novas chegaron neste domingo de Pascua, cando Paradela si puido celebrar a escenificación do Domingo da Resurrección. Foi nun acto no adro da igrexa ata onde se achegaron dúcias de fieis e veciños. Nesta derradeira xornada tamén se puido celebrar a misa cantada e a procesión de resurrección. A Semana Santa en Paradela, pois, despídese cun sabor agridoce. Na parroquia, así e todo, comezaron hoxe a traballar na edición do ano que ven, agardando en que para 2026 o tempo dea unha tregua.